os nenos de segundo imos falar das aves mariñas de Galicia. As costas de Galicia contan con un gran número de aves mariñas. A máis abondosa é a gaivota patiamarela. Nas Illas Cíes atópanse a colonia que máis gaivotas patiamarelas claras alberga de todo o mundo. Pero hai montais máis aves que teñen as nosas costas, como estacións onde deterse para seguir a travesía ata o norte de Europa. Imos falar de algúns para cando as besades na area ou nas rochas coñezades como se chaman. Corvos mariños. Os corvos mariños son unhas aves ben coñecidas no noso litoral. Son bons mergulladores cando van en procura de peixes, pero unha vez fora da auga a súa plumaxe non é como o resto das aves mariñas, que é impermeable, xa que estas mollanse por completo. E logo ten que pasar un tempo secándose o sol, na súa postura típica de as abertas. En Galicia podemos observar dous tipos de corvos mariños. O corvo mariño grande que só ven de visita entre setembro e marzo. Por outra banda temos o corvo mariño cristado, que é o corvo mariño galego, que cría en Galicia e pode verse en calquera mes do ano. A colonia de corvo mariño cristado quedou moi mermada cando naufragou o Prestixio. Parulo pentumeiro, pato mariño totalmente negro, no caso dos machos, sendo a plumaxe das femias parda escura e miselas claras. Non crían en Galicia. No outono pódense observar no mar as bandas de parulo pentumeiro que se incrementan ao ir chegando o inverno. Son excelentes mergulladores. Atópanse mar adentro até 6 km da costa. Movellas. Son aves mariñas con pateiras fortes e puntiagudas. A súa plumaxe é moi rechamante na época estival. No inverno é negra e branca. Pardelas. Teñen un peteiro forte e grande. Polas partes superiores son negras ou pardas e o ventre branco. Son aves que non se ven no litoral. Viven mar adentro. Solamente visitan a costa para reproducirse. Aliméntanse en pleno voo, xa que son excelentes voadoras. Para poder beber a auga do mar teñen no seu peteiro uns orificios por onde expulsan a auga o sal da auga mariña. Para defenderse son capaces de cuspir un líquido fedorento sobre o inimigo a varios metros de distancia para que o agresor fuxa. Paíño é a ave máis pequena. É totalmente negro. Agás unha plumaxe branca que leva na cola e nas as. Gaivota. Gaivota chorona. Curiosamente, en castelán chamase gaivota reidora. No verán recoñécese porque mostra unha caperuza negra, mentras que no inverno esta desaparece e só lle queda unha mancha detrás do ollo. Ten o dorso cincento, claro, e o peteiro e as patas vermellas. Non cría en Galicia, pero inverna. Gaivota escura. Parece un gaivotón de menor tamaño e patas amarelas. O dorso negro ou cincento escuro e o peteiro é amarelo, con mancha vermella. Cría nas Illas Cíes, Salvora, Ons e Sisagas, sendo esta última ande máis parellas se reproduce. Gaivota patiamarela. Gaivota moi coñecida, de patas amarelas e o dorso cincento. É a máis coñecida e a máis abondosa. Nas Illas Cíes está a colonia de máis gaivotas patiamarelas, claras, alberga de Europa. As gaivotas son fieles, a mesma parella. Cando chega a primavera, ambas as dúas reúnense no mesmo niño, que ocupan cada ano, e que recoñecen por aquela pedra que marcaron coas súas defecacións. No niño incuban 3 ovos, xeralmente de cor verdosa, e manchóns, marróns. Despois de 28 días
Rómpese o ovo e aparece o pito, saco os ollos abertos, que lle permite esconderse nas cavidades dos arredores do niño. Ou matas para protegerse das fortes calor ou dos depredadores. O gaivotón chega a chamar a atención polo seu enorme tamaño, oloroso e negro e as patas de color carne. Arao. Alca torda, semellante ao arao dos cons, pero o seu peteiro é ancho e cruzado por unha franxa branca. Vese bastante no inverno, tanto no interior das rías como no mar aberto. Estas aves, cando se sinten amenazadas, recurren a mergullarse a gran profundidade. Na terra andan como os pingüíns. Araos dos cos lembran ao pingüín e negro ou marrón, ten o peteiro puntagudo. Lavandeira branca, pequena ave negra e branca de cola longa moi típica de beiras de camiños, estradas e campos de labor que asiste á praia para captar pequenos moluscos e vermes. Martiño pesqueiro. Peixeiro. Posiblemente observemos o martiño peixeiro surcando velozmente o mar como un pequeno lampezo azul. Con máis sorte o atopamos pousado nun lugar alto, cerca da auga. Rochas do litoral, postes, preparados para cazar. Limícolas, chamase así as aves que viven perto da auga, nas marismas. Os seus longos peteiros servenlle para capturar os invertebrados que viven no fondo do limo. Teñen patas tamén longas para camiñar nas zonas de lama onde atopan abundante alimento. Por este afán de cazar en zonas de limo é polo que se chama limícolas. Estas son algunhas. Agulla colinera. É moi semellante á agulla colipinta. Só se recoñece cando voa, pois vese o rabo totalmente negro e unhas manchas nas ás brancas, que non ten a agulla colipinta. Agulla colipinta. Parece un mazarico, pero ten un peteiro resto, ou algo curvado. Cara arriba a plumaxe é parda, cincenta, pola parte superior e clara pola inferior. Patas negras e rabo con bandas transversais. Silurico común é o único limícolo de patas vermellas e longas. Nas ás ten unhas manchas rechamantes. O seu peteiro é longo e vermello, coa punta negra. O dorso é pardo escuro apencado de negro. Bilurico das rochas. Co dorso pardo e o peteiro resto é negro, aínda que non cría en Galicia. É moi abondoso. Pódese ver todo o ano en ribeiras de río, pousado sobre rochas no litoral ou camiñando pola praia. Ten por costume, cando está pousado, de balancear o corpo. Gavita, ten a plumaxe negra e blanca. O seu peteiro é vermello, moi fioso e longo. As súas patas son diosadas, no invento mostra un color blanco. Lo común. Ten unha mancha negra no mentre, polo que é inconfundible. O seu peteiro é ligeramente curvado. É o máis abondoso. Pódese observar todo o ano, aínda que non cría en Galicia. Pirla ferruxento. Ten un peteiro moi longo e curvado. A súa plumaxe é chamativa, pois é avermellada en todo o corpo. Pódese ver en agosto e setembro nas marismas. Pirlo grosso. Limícolo de aspecto grosso.
É fácil identificalo porque é o maior dos pirlos e ten as patas verde claro. O seu peteiro é recto e negro e o seu dorso cincento. Coa plumaxe nupcial, o dorso cincento se lle penca de castaño e negro, e as partes inferiores brancas consiguen un vermello moi chamante. Non cría en Galicia, vense abundantemente no inverno. No outono obsérvase desde finais de xullo ata novembro. Pifle tridáctico, en plumaxe invernal é branco, que chama a atención. No ombro ten unha mancha negra, o seu peteiro é negro, pode ser as máis criadas de Galicia. Pildora cincenta. Ten as patas longas e de cor gris azulado e o peteiro curto. O seu dorso é cincento en contraste coas partes inferiores brancas. Forman grupos pequenos manténdose a distancia de outros limícolas. Non cría en Galicia. Pildora de colar. Distínguese polo amplo antifaz negro e o colar da mesma color. O seu dorso é marrón e o seu peteiro amarelo. Ten movimentos rápidos cando camiña. Non cría en Galicia, pero nos meses de xullo e setembro é fácil velo nas praias. Pildora dourada. Ten o dorso dourado en calquera época do ano. Polo peito tamén pardo, dourado e as patas oscuras. As pildoras non crían en Galicia. A dourada é máis escasa que a pildora cincenta. Podémola ver xa a medidas de agosto e ao longo de setembro, aínda que en outubro, cando son máis abondosas. Mazarico cheador. É grande de peteiro curvo e longo. Na cabeza ten dúas listas negras que o fan facilmente recoñecible. A plumaxe é pardo, con pencas escuras pola parte superior e o ventre branco. Mazarico real. É o maior dos limícolas. Diferenciase do mazarico chiador polo seu peteiro, moito máis longo, e porque non ten as lisas negras na cabeza. Aínda que non cría en Galicia, podemos observar todo o ano na beiramar. Virapedras. Ten o dorso avermellado, con liñas escuras, o peteiro curto e as patas laranxas. Non cría en Galicia, podémolo ver na beiramar rocosa e ás veces descansando en pequenos bandos nas praias.